é un retraso. Ora, a ver, o que pasa é que a xente ten que saber con quen toma as cañas, con quen vai a xantar, e claro, se hai algún que se escaquea, pois terán que decir, non te podes escaquear, non? Repartimos e punto. Eu o que digo é que quen te entenda, que atenda. E que atenda amablemente o consumidor. Entón eu xa estuve un pouco cansa tamén de que chegas a un sitio, non se pode pagar con tarxeta, non se pode pagar en efectivo, non se atende na mesa. Cada vez son máis cousas. Ou tes que recoller a comida, vendexa toda e traela aquí e tirala a ti, a túa vasoira, tal. É que eu penso que se tes un establecemento, non, o consumidor, tes que atendelo ben. Porque senón, sí, efectivamente, está anunciado que non se pode, non? Pois non vas, acabarás cambiando tamén as cousas. Bueno, pois nada, nunca chove a gusto de todos, pero hai que catar a norma, pero seguir indo a consumir a nosa hostalería, a Francesco, a Pontevedra e a toda Galicia. Temos visita do noso amigo Marcos, o noso experto en defensa persoal. Escoitaron falar algunha vez da comercialmente chamada Taser? Pois sí, hoxe falamos de armas eléctricas. Se cometes un delito, polo teu corpo poden pasar milleiros de voltios. Isto é un dispositivo electrónico de control, tamén coñecido como pistola eléctrica, e cada vez está máis presente en Galicia. Xa hai varios corpos de policía que as empregan, porque aínda que non causan danos ao obxectivo, permiten reducilo con eficacia. Este é o efecto. As pistolas eléctricas incapacitan o albo por uns instantes e isto abre a porta a neutralizar unha posible ameaza con seguridade. Pero todo gran poder require unha gran responsabilidade. Son aparellos que poden ser un perigo en mans inexpertas. Que efectos teñen? Quen as pode utilizar e como debe facelo? Pois iso é o primeiro que queremos saber. Quen as pode utilizar e como debe facelo? Marcos Bermúdez. Amigo, moi bons días. Bos días, Bernardo. O primeiro que me dixo foi, coloca as gafas de seguridade. Eu teño que facerlle caso aos profesionais. Non están ao alcance de todos estas armas eléctricas. Non están ao alcance de todos. Perdón, sí que están ao alcance de todos, ilegalmente. O problema que temos hoxe en día é que estes dispositivos que temos aquí serían, vamos a dicir, de usos para as forzas e corpos de seguridade, que son os que están autorizados para o seu uso previo paso por un curso que os habilita, non é polo simple feito de ser policía podo usar determinado armamento de dotación que levan, senón que teñen que pasar por un curso específico. O problema que temos é o que falamos sempre, que a nivel de internet temos 50.000 páxinas onde nos ofertan cousas e sempre nos din para a túa autoprotección compra tal cosa. E o problema que temos con esa autoprotección que vemos en páxinas é que no noso país é ilegal. Non lo van a servir, virá de Taiwán, de donde sexa, e o problema que temos é que unha vez que nos chega a casa, en España non está permitida a súa publicidade e venta. E a posesión, por suposto. Un exemplo desas armas, van a ver en pantalla, Marcos, corríxeme, é o puño americano, non? Sí, correcto. O puño americano xa de por sí é un arma prohibida para tela para autodefensa. Se ainda encima lle engadimos de que este é un puño americano que provoca unha serie de descargas eléctricas, temos que ter en conta que o noso reglamento de armas di que as armas eléctricas ou asimilables son prohibidas para particulares, soamente baixo determinadas autorizacións. Hai unha serie de armas que sí que poderían ter, pero determinados profesionais. Hai uns bastóns que teñen na súa punta os dous polos, positivo e negativo, que se traballa con eles, pois o mellor xente que traballa con gando para o seu transporte e demais. Entón, teñen unha autorización especial para poder ter ese bastón, que é para cando o animal non obedece, soltarlle unha pequena descarga que non lle fai dano, pero si o incomoda para que obedeza e se desplace hacia onde eles queren. Tamén nos traes o que son as adaptacións hoxe en día dos teléfonos móviles para defenderse. Sí, tamén é outro tema que temos, que nos están vendendo de unha determinada marca de teléfono de que che sirve para autodefensa porque dá unhas descargas eléctricas e demais, e volvemos ao mesmo. Todo aquilo que emita esa serie de descargas eléctricas en España está prohibido. O vamos a comprar por 80, 90, 100 euros o precio que teña na páxina na que o localicemos, e ao leválo encima, primeiro, me parece que a maioría deles non permiten facer chamadas. Levas algo no bolsillo que só vale para dar esa descarga. O inconveniente que temos é que levar todo este tipo de armas son ilegais en España. Non sei se o dixemos xa, pero a sanción son de 600 a 30.000 euros. Carai.
che un problema económico grande. E un terceiro exemplo destas armas, os chisqueiros, Marcos. Tamén hai uns chisqueiros que emiten descargas que teñen a forma de chisqueiro e houve unha polémica con este tipo de chisqueiros porque efectivamente a corriente eléctrica que emiten son para encender para perder o lume, para poder encender o pitillo e o problema que temos é que hai estos eléctricos que no principio estaban aí e siguen aí nun término alegal. Os que o teñen fora do que é o seu encendido e ocultos en outro lado sí que son os que están prohibidos. Estos, vamos a decir, que rondan o limbo. De todas maneiras, eu non recomendo ter ningún tipo deste tipo de armas porque o inconveniente que temos para poder utilizala é que teño que estar en contacto directo contigo, non traballo con ela a distancia, co cual non é o que vemos nas películas, que che dan unha descarga e te caes sin sentido, non é iso, causan dor. Se eu me acerco a ti e algo que teño na man que dá unha descarga, che toco, ti ante a dor que faz? Un paso atrás. Alonxaste de min, co cual vai aumentar a túa agresividade hacia min. Se non tes medo, baste a poñer máis agresivo todavía. E a che dicir, estou protegido cos lentes de seguridade porque coas mans baleiras non viñeches. Que nos traes? Aquí temos unhas réplicas dun dispositivo electrónico de control, que as conocidas pistolas eléctricas que usan as forzas de seguridade, en este caso é da marca Fazer, hai varias marcas en España que están operativas. Aquí temos... Que voltaxe ten isto? A voltaxe son 55.000 voltios. Que dano pode chegar a facer para que entenda a xente na casa? Dano ningún. Dano ningún, incomodidade, porque o que provoca cando che fan unha descarga, se me permites a explicación rapidiña, isto sería a carga, que iría aquí donde vai isto, estos serían os cables, e aquí estarían as ondas, que son estos dous dardos, que son os que entrarían en contacto co corpo. Soltarían a descarga, ao entrar en contacto co corpo, lo que fan é mandar entre 19 e 24 pulsacións por segundo. O que provocan é, vamos a decir, unha contractura grande. Canto máis amplitude haxa donde impactan as ondas, máis grupos musculares colle, máis sensación de engarrotamento tes, e que che vai pasar? Si doblas hacia adiante co agarrotamento, vas a caer hacia adiante. Si te estiras, vas a caer hacia atrás. Vas perder o equilibrio, non? Eso é. Entonces, vemos que as ondas teñen, estas son de 3,5 metros, pero as cargas reais teñen entre 7 e 12 metros, dependendo. Estos serían, o que pasa que non temos espacio para desplegar completamente os cables. Serían unhas cargas de entrenamiento de distintas marcas para poder traballar ca amplitude que traballaríamos. E as forzas de seguridade poden empregalas en calquera situación? Determinadas situacións, como, vamos a decir, é un puente entre as más vacías e a arma de fuego. Entonces, sempre cando haxa un peligro para terceiros ou para as propias forzas e corpos de seguridade, poderían empregalas contra unha persoa que este nunha actitude... Un caso práctico. Un caso práctico. Unha persoa que está ameazando a outra, por exemplo, con unha arma branca, pero non está en contacto directo, está lonxe desa persona. Entonces, sí, poderían utilizalo, darlle unha descarga, o que provocaría unha incapacitación motora momentánea, esa persoa caería ao chan, e unha vez que está no chan, os policías poderían acercarse para controlalo, reducilo e engrilletalo. Hai outra similar, unha é a pistola e outra é a stun gun, que tamén é eléctrica, non? Sí, tamén son eléctricas. Aquí temos un modelo dos que venden por internet, este, por suerte, está roto, entón xa non funciona, porque volvemos ao mesmo, son para os particulares, son armas prohibidas. Pero esta require contacto físico directo? Require un contacto físico directo. Teríamos que entrar en contacto directo, que digo, se eu quero facerche dano con isto, porque isto sí que fai dano, isto causador, teño que entrar aquí, pero estou unha distancia na que ti me podes golpear ou ben co puño ou ben cunha perna darme unha patada. Por eso non son recomendables, aparte de que son ilegais, non son recomendables para autoprotección, para defensa, porque me require ter un contacto ou unha cercanía moi próxima contigo, donde estou ao alcance de que ti me poidas agredir de calquera outra maneira, porque me require, e claro, se eu che vou a tocar e ti te vas a ir para atrás, me require pegarme a ti e evitar que ti te poidas desplazar para causarche daño. Entón, é o problema que temos, claro. A forma é que se eu quero facerche unha descarga, teria que entrar a ti, engancharte para que non te poidas mover, ao meterche nas lumbares, terías dor e sí que doblarías por esa dor. Pero en canto eu te solte, se non caes ao chan, te vas a apartar de min por esa dor. Co cual vamos a ter o problema de que se ti non desistes da tua actitude, desta man vas a ter conta para que non che acerque. E vas a darme, pois, con máis forza probablemente, para que eu non poida repeler a túa agresión co elemento
Podo sacalos? Sí, podes sacalas. E que rematamos, se queres afasto un chisquiño. Moi interesante o que nos contas, Marcos. Seguimos falando de armas, Moitas grazas. Moitas grazas a Desta vos. volta contra as velutinas, porque Sí. sabes ben, e saben tamén na casa, que a primavera é a estación pro trampeo, e agora que chega o verán toca o ataque directo, como por exemplo fai ese veciño de Verín que directamente utiliza escopetas de balíns. Verdade que sí? Óscar. Verdade que sí, compañeiro Bernardo, e aquí o temos. Eu chamase Luis Juan, pero eu quero chamarlle o John Wayne de Verín, porque mirad